Os empresarios o Concello e o sector pesqueiro de Ribeira únense para impulsar os produtos do mar. Entre o 10 e o 12 de setembro, a Praza de España acollerá a primeira edición da Feira Gastromar. Dar a coñecer e visibilizar os produtos do mar de Ribeira. Este é o obxectivo que persegue a Asociación de Empresarios Ribeirense, aos que se unen o propio sector pesqueiro e o Concello. A Praza de España albergará a primeira feira chamada Gastromar, na que se poderá coñecer máis de preto os peixes e mariscos. Produtos dos que se pescan aquí en Ribeira, entonces que menos que levala a cabo en conjunto. A fin e ao cabo, temos moi, por a miña parte, estar super orgulloso de levar este evento, agradecer a colaboración tanto da Cofradía de Aguiño, de Ribeira, de Omega do Mesillón, a Alonsa, porque, bueno, é un proxecto que penso que queremos establecer en Ribeira, queremos iniciar esta primeira etapa. Desde a asociación e máis con todos que organizamos o evento, pois tamén decidimos presentálo en setembre. Decidimos presentálo en setembre porque en agosto teríamos moita masificación, queremos que, digamos, os ribeirenses pois sean os primeiros en disfrutar deste proxecto, non? A vez que tamén se dinamiza Ribeira e o seu comercio e hostalería, desenvolverase entre o 10 e o 12 de setembro, feira na que se buscará, sobre todo, achegarse máis ao consumidor diario. E que si nos gustaría que probaran, que é un peixe que intentamos promocionar do que non está moi valorado, está máis desvalorado, pero que si, que de verdad que é un placer comelo, porque está riquísimo. Nos, as pruebas que se fixo aquí, que fixemos cos cociñeiros, pois de verdad que ten outra forma de cociñalos, ten outro sabor moi diferente que de verdad que dá gusto comelos, non? E aí é onde queríamos recalcar o tema, como vai ser, como moita xente non conoce ou non lle gusta, por exemplo, o congrio, o lirio, o xurel, cabala, se vai poñer, tamén habrá algún marisco como a mesillón, habrá a meixa, habrá navallas, pero bueno, pero máis ben, a maior parte da feira dedicamos ao peixe, o que ten menos valor, non, para intentar darlle que a xente conoce ese produto, e que un produto que ten uns preços asequibles que se poden consumir máis ben diariamente, non? Tamén colaboran a Lonxa de Ribeira e a Organización de Produtores de Mexillón de Galicia. O seu presidente, Ricardo Orbón, afirmou estar moi contento por poder participar en Gastromar. Pensamos que os produtos do mar dentro da gastronomía dos concellos pois ten que ocupar o seu lugar que merece. Aquí os comenzos nunca son bons neste tipo de exaltacións. O que pensamos é que a continuidade teremos que ter unhas inspiracións asequibles para seguir mostrando os produtos do mar e acercándolos pois, aos axuntamentos a todos aqueles que os queiran visitar. Nos pensamos que isto é unha iniciativa moi boa. Xa sabemos que non somos bons vendedores dos nosos produtos, pero penso que temos que insistir en dar a conocer os nosos produtos para que a xente os valore e os conozca cada vez máis. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, sinalou que Ribeira é mar e agarda que este sexa o primeiro paso ao que seguirán futuras edicións. Todo aquello que poda axudar a dar un valor engadido, a dar a conocer o noso peixe, o noso produto da ría como o mexillón, e que iso poda redundar pois nunha mellor comercialización, sempre foi algo que tuvemos en mente. Por iso, eu creo que é unha idea común o intentar facer unha gran feira na cual o Ayuntamiento, lóxicamente, se implica e, ademais, se implica con gusto, porque o que está buscando sempre é esa asociación, esa colaboración que permita sacalas adiante. Non só é ter cartos ou axudas por parte das administracións, sino ao final ter unha organización que sea quen de levar pois adiante este tipo de proxectos. Os pratos serviránse en 6 food trucks colocadas na Praza de España e degustaránse nunha carpa habilitada. Ademais, haberá talleres de cociña para nenos o día 11 ás 12 da mañá e un show cooking que terá lugar o luns día 12 a partir das 12 da mañá.